Benvidos a este espazo informativo da Fundación TIC que cada semana lles contamos a actualidade do norte e o sur da provincia. No asunto de portada coñeceremos hoxe algúns dos spots publicitarios que desde esta casa, Fundación TIC, se realizaron en apoio ás autónomas lucenses. A continuación falamos delo. Outros asuntos da semana antes vémolos nos titulares. Comezamos. A Deputación concluirá en 2 semanas os traballos de rebacheo en 3.800 km da rede viaria provincial que discurre por 58 concellos. O obxectivo é conservar en estado óptimo as estradas cara a época invernal e garantir a seguridade dos usuarios. 14 praias luguesas de Foz, Ribadeo e Viveiro optan á renovación do selo de calidade medioambiental ISO 14001 para 2013, o que fai que compitan coas de Costa Dourada e o Levante. Os técnicos visitaron estes días os areais para iniciar o proceso de renovación. Hoxe destacaremos dúas das citas máis concorridas que tiveron lugar a fin de semana. A segunda edición de Son de Aldea e a Feira de Gando Cabalar, Mular e Asnal de Afonsagrada. Camiñaremos da man de Juan de Muxa a Vilalba para bañarnos na charca do Alligal e coñecer a antigua escola habanera de Santa Valla. E remataremos coa exposición Nai África, a orixe. 78 pezas procedentes de diferentes países do continente africano que poden verse na capela de Santa María do Centro de Artesanía e Deseño ata o 28 de decembro. Os autónomos e pequenos empresarios son, sen dúbida, un dos piares da economía da nosa provincia e a Fundación TIC suma outra iniciativa de apoio a este sector que está a pasar unha época moi complicada. Neste caso, faino a través de vídeos promocionais de máis de 40 empresarias que foron elaborados por alumnos da Escola de Imaxe Son baixo a supervisión dos técnicos da entidade e que se difundirán a través das redes sociais e da plataforma de venta online da Deputación losproductosdelugo.com. A iniciativa é froito do convenio asinado entre a TIC e a Asociación de Empresarias de Lugo. Atelier es un centro de peluquería y estética. Nuestras prioridades son la... Loli ve por primeira vez o vídeo elaborado pola TIC no que presenta o seu negocio. Ela é unha das 43 beneficiadas do convenio entre a Fundación e a ELU. La difusión de una empresa, el que te vean en algún otro lugar, el que sepan que existes y el que te vean constantemente en algún medio es importantísimo. Unha difusión que as empresarias farán a través das redes sociais, unha plataforma con máis peso cada día. Y aquí es donde vamos colgando todas las cosas en las que participamos y todo lo que hacemos, ¿no? Entonces aquí es donde realmente vamos a colocar el vídeo. Nunha academia como esta valoras especialmente as iniciativas que supoñen a práctica dos alumnos de cara á súa inserción laboral. Precisamente hablando de alumnos, hemos hecho el estilismo de los cortos, de unos cortos que hicieron la escuela de la Fundación TIC. Fue una experiencia, imagínate, sin precedentes. Esta empresaria, xunto cas outras beneficiadas, recolleron cada seu vídeo nun acto celebrado na Deputación, no que se destacou o que supón para as empresarias esta colaboración ca TIC. Supone abrir las puertas para la integración en las redes sociales. Hoy en día, medio fundamental de conocimiento y de difusión, así como de desarrollo. Y también supone un punto de partida indispensable para la promoción de las propias empresas, de cara a un crecimiento futuro. Sobre todo es un soporte y una ayuda, ¿no?, de promoción para la gente que empezamos hace poquito como autónomas y que estamos un poco descolocadas a nivel de promoción. A iniciativa foi especialmente ben acollida nos momentos complicados para a supervivencia dos seus negocios. Por lo menos a promocionar que venga más clientela y que no tengan tanto miedo a la subida del IVA, ¿no? Que precisamente en estas datas de tanta incertidumbre, sobre todo para as mulleres que emprendemos por primeira vez, no meu caso sen axuda ninguna, pois son altamente positivos, realmente que ojalá haxa máis encontros como este. Os spots tamén serán outro apoio para a presentación das súas empresas na plataforma de comercio electrónico losproductosdelugo.com. E falamos agora da rede viaria provincial, porque a Deputación finalizará nas próximas semanas o plan de rebacheo que executa en máis de 3.800 km de estradas provinciais que discorren por 58 concellos. O organismo provincial destina 4 millóns de euros a estas actuacións para manter nun estado óptimo a maior rede provincial con 4.300 km e garantir a seguridade dos usuarios cara á época invernal.
As máquinas provinciais entran na recta final dos traballos de reparación que executan nas calzadas de titularidade provincial. O deputado de Vías e Obras revisou esta semana o estado dos traballos na estrada 4209 de Portomarín, onde se está a actuar no interior e laterais do vial. Todas aquelas que presentaban baches puntuales, como pode ser este tramo, estánse a tapar, precisamente faise con riego, porque obviamente a intención era facer todas as carreteras con aglomerado en quente, pero as cantidades presupuestarias exigidas serían enormes. Finalizados os traballos neste concello, o organismo provincial concluirá as próximas semanas as tarefas de mellora nos 3.000 km da rede viaria nos que se detectaron danos e que pertenecen a 58 concellos da provincia. Estamos dando os últimos toques ao rebacheo e estes son os últimos ayuntamientos, Portomarín e Antas, que esperemos que xa digo esta semana ou a que ven este rematado. Un esforzo inversor de 4 millóns de euros para a institución, que ten con 4.300 kilómetros a rede viaria provincial máis extensa de España. Estamos falando dun esforzo extraordinario por parte da Diputación Provincial para que estes 3.000 e pico de kilómetros que non están aglomerados teñen perfecto estado para toda a época invernal e que aumentar con elo a seguridade vial das persoas e dos coches que circulan pola mesma. Nuns meses, os usuarios poderán transitar con total seguridade por toda a rede viaria provincial. E pois se non o saben, Lugo é a primeira provincia galega e a cuarta de España con máis praias recoñecidas coa certificación ISO 14001, tras Tarragona, Valencia e Castellón. A Deputación financia por terceiro ano consecutivo as auditorías para esta renovación do selo de calidade ambiental que xa comezaron nos 14 areais pertencentes a Foz, Ribadeo e Viveiro, aforrándolle así a cada concello 7.000 euros. Se ve unha bandeira verde como esta na súa praia, significa que este areal está recoñecido coa certificación ISO 14001, co selo de calidade medioambiental máis rigoroso a nivel internacional, superando a bandeira azul ou a Q de calidade. Y en particular en esta de medio ambiente y demás lo que se da es un mayor hincapié a todo lo que es términos ambientales. A praia da Rapadoira en Foz é unha das que goza deste selo de calidade, que cada ano débese renovar. Para elo, ao finalizar o verán, realízanse auditorías, uns traballos que comezaron no areal focense. Hola, bo días. Vimos a auditar a playa da Rapadoira e queríamos ver... Unha das laboras é revisar toda a sistemática do traballo do personal, en termos medioambientais. Tenen que ter os partes de limpieza e mantemento, os partes que cubren os socorristas tamén de bandeiras e tamén de incidencias que poidan ter ao largo do día. Pois nada, ten que estar á vista do público a política ambiental do Ayuntamiento respecto a todas as praias, a calificación da calidade microbiolóxica das augas de todas as zonas de baño marítimas. Unha vez finalizado este proceso, toca comprobar o estado da praia e das instalacións. Se hace visitas a las playas para chequear que contenedores, equipamientos como duchas, grifos, lavapiés y demás están en perfectas condiciones y se van dejando constancia mediante inspecciones de que todo eso se va chequeando de forma periódica. Lo que es equipamiento básicamente es conservación, buen aspecto y demás. Después cuando estamos hablando del arenal o estamos hablando del agua de la playa, lógicamente ya estamos hablando de otras cosas, ¿no? El arenal pues ya entra en términos de limpieza, de mantenimiento y cuando estamos hablando de calidad del agua ya nos vamos quizás hacia otros términos como puede ser pues el análisis químico y microbiológico de ver que las aguas pues están aptas para el baño, ¿no? Unhas tarefas que a Deputación por terceiro ano consecutivo financia ao 100%, aforrándolle a cada concello uns 7.000 euros. O deputado provincial mariñá, José Ramón Val, supervisou cos técnicos a pé de praia o inicio dos traballos. É unha aposta moi forte polo turismo, pola nosa comarca da Mariña e, polo tanto, ademais de cooperar cos concellos e conseguirlles un aforro prácticamente 7.000 euros que costa cada auditoría destas praias, estamos tamén colaborando a traer xente para a Mariña. Xunto a ela, a provincia de Lugo conta con 14 arenais coa certificación ISO 14001 nos concellos de Foz, Viveiro e Ribadeo. O que conseguimos son a certificación medioambiental de 14 playas na nosa comarca, na comarca da Mariña, o que nos sitúa como a primeira provincia de Galicia en canto a certificación medioambiental ISO 14001 e a cuarta de España detrás de Tarragona, Valencia e Castellón. No caso da praia da Rapadoira, pasou o examen con éxito. Todo lo que ha salido ha sido muy leve, con lo cual ya no tenemos ni siquiera que hacer un plan de acciones, con lo cual podemos decir ya que el concello de Foz ya está renovado en ISO 14000. Os traballos de consultoría continuarán nos concellos restantes nos vindeiros meses, co fin de que no verán as praias poidan lucir todas de novo este selo de calidade.
Seguimos metidos na auga, xa que Lugoteando pechou a súa terceira edición confirmando un ano máis o seu poder de convocatoria. Preto de 500 persoas participaron esta fin de semana nas actividades acuáticas no Miño, desbordando todas as previsións. Esta cifra súmase ás acadadas en Monforte, Vilalba, Fonsagrada, Viveiro e Foz, localidades ás que este verán tamén chegou o programa de Lecer Medioambiental financiado nun 70% con fondos europeos. En total, superáronse os 1000 participantes. O Miño, onde naceu hai 3 anos esta iniciativa, foi a última parada de Lugoteando este ano. Estaban previstas 400 plazas, pero houbo que amplialas, algo que se repetiu en toda a provincia. Este ano foi cheo absoluto, quedou por desgracia moita xente sen poder facer actividades en algún sitio, noutros, la verdad, que conseguimos, aínda sen ter plazas, meter a toda a xente para que non quedase sin facelo e que disfrutase de todo isto. E é que non hai máis que ver como pasan estes rapaces para entender por que foron tan demandadas actividades como as bolas acuáticas, o pádel surf, os xogos infantis acuáticos ou os paseos en canoa e batuxo. Montado en la bola, en lo del piragüismo y en la tabla esa grande, y lo que más me gustó fue la bola. ¿Por qué? Porque es muy divertida, porque das vueltas y te pones de pie. El kayak, que sí que me gustó, porque me gusta mucho pasear por el río con instrumentos que flotan. Y la tabla está rara, grande. E todo sempre baixo atenta mirada dos monitores e cas instruccións necesarias. Las manos en el derecha y para meter la izquierda tienes que girar las muñecas, ¿vale? Giras y giras otra vez, metes derecha, giras otra vez, metes izquierda, ¿vale? Nenos como este aproveitaron que o programa se prolongou durante todo o verán ata poucos días antes do comezo das clases. En outras zonas, como na Mariña, as datas elexidas para a celebración tamén foron fundamentais para o éxito acadado. A sorte que tivemos foi coller a Mariña no seu máximo afección de turismo, entón, claro, a xente pudo coñecer non só o ribadense, senón a xente que veña a facer turismo aquí pudo coñecer o que é o Lugoteando, non? E toda a xente quedou encantada e maravillada de como se pode disfrutar dunha maneira ecolóxica da Mariña e de toda a provincia, claro. O éxito foi tal que dúcias de persoas xa manifestaron o seu interese por saber se o ano que ven se repetirá esta iniciativa. O ata de agora deputado do PSOE pola Mariña, José Ramón Val, foi o protagonista do pleno extraordinario da Deputación celebrado este xoves. Na sesión oficializouse a renuncia á acta de deputado de Val, que se presenta ás eleccións autonómicas. Este é un paso exixido pola Lei Electoral de Galicia que fai incompatible formar parte do Pleno Provincial e a Cámara Autonómica. Val, que tamén foi responsable da área de Economía do Coñecemento, Emprendedores e Innovación, destacou na súa intervención o peso que a Mariña ten no actual mandato con 2 vicepresidentes e un deputado. Na despedida recibiu a felicitación de todos os seus compañeiros de corporación. Agora comeza o proceso para cubrir a vacante que queda no Pleno. O primeiro suplente do Partido Social de Mondoñedo é Alfredo Llano. O domingo, Pedrafita do Cebreiro celebra a 24ª edición do certame Exposición de Gando Vacún. O feiral abrirá as portas ás 9 da mañá e ás 12 terá lugar a subasta de becerras e xovencas preñadas de raza rubia galega. O Concello repartirá máis de 3.000 euros en premios, dos que 450 irán para os mellores lotes de reses de razas rubia galega e asturiana, e a gandeiría que maior número de animais presente. Está previsto que o certame reúna a unhas 200 reses. A parroquia vilalbesa de Santa Baia volverá aos anos 20 do século pasado para lembrar os oficios tradicionais da época coa feira de migración indiana. Será este sábado en fronte da Casa Habanera da localidade. Na cita organizada pola Asociación Amigos da Lega Santa Ballesa haberá palilleiras, costureiras, queixeiros, zoqueiros e así ata 20 artesáns. Arrancará ás 4 da tarde co pregón que ofrecerá Manuel Vérez, emigrante en Cuba na década dos 50 e membro desde hai anos da Lega Santa Ballesa na Habana, a asociación cultural fundada en 1907 e impulsada por emigrantes. O Cascanueces abrirá o próximo luns a Semana Internacional de Cine de Autor de Lugo, no Auditorio Gustavo Freire. Esta adaptación do conto infantil de Hoffman compartirá cartel con outras 40 producións. A entrada custará 2,50 para a sección infantil e ciclo O Mellor do Ano, e 5 euros na sección oficial e curtas. A programación tamén inclúe visionado de balde e a posibilidade de disfrutar da proxección de 10 películas por 25 euros. A lista de cintas que se irán proxectando ata o 22 de setembro pódese consultar na web do Grupo Fonmiñá, o comité organizador do festival. A Sociedade Micolóxica Lucus organiza este domingo a primeira ruta de sendeirismo Lucus a pé, aberta a todos os interesados. A marcha será de 18,3 km e dificultade baixa.
Os participantes percorrerán os lugares de maior atractivo natural e cultural da cidade. A camiñata sairá ás 10 da mañá e inclúe o paso pola muralla, a piscina romana de Santa María, os paseos do Rato e o Miño e o camiño primitivo. A Fonsagrada rendeuse a fin de semana o mellor do mundo equino na súa tradicional feira de gando cabalar, asnal e mular. Exemplares achegados de fora e dentro de Galicia traeron a vila a numeroso público os concursos de andadura, trotóns e carreira de cabalos, nos que o Concello repartiu 2.500 euros en premios. O éxito da afluencia supuxo un novo impulso para a economía da localidade. Un dos grandes atractivos da feira cabalar de Fonsagrada foron os concursos de andadura galega, trotóns e carreiras. Numeroso público seguiu os campeonatos no campo de fútbol da localidade. Mentres os participantes achegados de varios puntos de dentro e fora de Galicia precalentaban. Venimos de Asturias, de Cangas del Narcea, y bueno, esto es un caballo cruzado, de una raza de caballo de deporte con una yegua menorquí. Estos son trotonas, de Mallorca. Os espectadores ian facendo as súas apostas. Ese de camisa blanca que dicen que é de polo ou algo así. Eu vou apostar por un señor que non sabía se iba normal ou que era así. Un señor que leva unha camisa blanca que vai como un pouco así, torcido, a ver que sale aí. Na proba de andadura con 8 participantes, os exemplares tiveron que demostrar a súa valía en 2 e 4 tempos, unha técnica galega ancestral que foi recuperada nos últimos anos. En 2 tempos é a que vai os cabalos en bípedos laterales, man e pé do mismo lado, é dicir, no trote iría en diagonal, sería pé e man. Era unha técnica moi usada antigamente nesta zona e parte de Portugal para a montadura de paseo. É un paso que o jinete vai moi tranquilo e non é como trote que va saltando. Durante toda a tarde sucederonse o resto de probas. Ao final o cabalo de Ramón Carro, de raza galega, acadou o primeiro posto en andadura. En trotóns levouno o ferrolán Lino Freire e o xinete Borja González foi o máis rápido na carreira equina. En total, a organización repartiu 2.500 euros en 33 premios. E dunha cita a outra, a parroquia de Albá, en Palas de Rei, volveu a retroceder no tempo para recrear o pasado rural da aldea nos anos 40, 50 e 60. Uns 400 veciños da zona participaron no roteiro teatral que deu vida aos oficios e escenas típicas dos anos de maior esplendor da actividade do campo. Con esta iniciativa, a Asociación Veciñal de Santiago de Albá reivindicou un ano máis as oportunidades económicas do rural lucense. Convidámoslles a entrar na aldea palense de Santiago de Albá e retroceder ata a época dos 40 ou 60, onde a actividade do campo vivía a súa época de maior esplendor. Ao chegar ao río, sorpréndenos o cántico dunha rapaza. Mentres lava a roupa, aparecen 2 mulleres que se deteñen a conversar con ela. Teña cuidado, calquera día empece a barrijas e pa diante. Continuamos explorando o lugar e antes de chegar ao seguinte escenario, asáltanos a Garda Civil, facéndonos revivir a represión daqueles anos. ¿Cuántos rojos hai aquí? Saquen sus papeles. Así, e durante 2 kilómetros, imos descubrindo escenas e personaxes da vida pasada desta aldea. Todos forman parte do roteiro teatral Son da Aldea, unha iniciativa que exalta o orgullo de ser do campo. Moitos actores e moitas actrices por primeira vez apláudenlles por aquilo que en algún momento mellor foron discriminados, non? Por ser da aldea. Os actores e actrices quenes escribiron a historia, os propios veciños da zona. Eu aos meus anos xa revivín moitas das dantes. Antes facíanse moitas cousas. Había que ir segar, había que ir segar a erva, o pan, o que agora xa non fan, que hai máquinas. Cambiaron moito as cousas e esquecéronse moitas outras. Por elo, esta idea recupera espazos das vivenzas cotiás e vocabulario tradicional da cultura rural. Pois poñolle isto. Así. E isto vai posto así, non? E isto é para que non lle gustaxe as vacas. Con estas cousas que estás facendo, que sí, que podemos volver a recuperar un pouco aquelas cousas de antes tan bonitas. Representacións nas que ademais o espectador toma boa parte delas. Fantástico, buísimo, encántame os actores daqui os millores. Por segundo ano, e con máis afluencia de xente, Santiago de Albá volveu a proxectar o atractivo das aldeas, reivindicando as oportunidades económicas do medio rural. Cobre un boteiro, a
E hoxe temos de volta ao noso camiñante especial, Xoan de Muxa, que comeza unha nova tempada para contarnos máis segredos, lendas e compartir con todos vos os lugares e o patrimonio máis especial que posee esta provincia. Hoxe nos leva ata a comarca da Terra Cha, concretamente a Vilalba. Ola camiñantes, pois aquí, no concello de Villalba, isto é a charca do Aligal do Codesido. Hoxe vamos a coñecer Villalba, que nos depara, como todo Lugo, sorpresas agradables. Vide comigo o camiño. Hoxe iniciamos o noso camiño, contemplando esa charca do Aligal do Codesido. Esa charca que di a xente da zona, así como aqueles que a visitaron. Que milagreira, unha charca que tanto o beber auga como bañarte nela sana afeccións da piel, así como me decía un señor, eses males de riñón e de vexiga. Seguimos o noso camiño, chegando así a unha casa espectacular. Esa casa que é a casa do escultor O Naseiro, na citada parroquia de Santa Valla. Como di o refrán, vaya donde vaya, vaya por Santa Valla, chegamos así a outra casa tamén moi curiosa, que é a Casa Escola de Santa Valla, que é actualmente un museo que foi fundada no ano 1700, donde doaron naqueles tempos 800 pesos no Banco Gallego de Argentina os fillos de Valmiñor. Deixando así este camiño de hoxe cheo de sorpresas e alegrías, dámonos de conta que hoxe, un día máis, este Lugo depáranos cousas con interese. Camiñantes, se xa é un lujo unha escola con montaño, esta escola de Santa Valla, esta escola donde quizás, cando eu era neno, fai moitos anos desto, tiñamos esta escuela, é un luxo desde aquí, nos pupitres, como cando éramos nenos. Despedir o programa de hoxe. Moitas gracias por estar con nós e véxete sempre que te queira no seguinte camiño. E para rematar, trasladámonos ao continente africano coa exposición Nai África a Orixe, que pode visitarse desde este mércores na Capela de Santa María. A mostra fai un percorrido en primicia en Lugo pola tradición artística africana. En total son 78 pezas procedentes de diferentes países, entre os que hai esculturas, moedas, obxetos cotiás e máscaras. Teñen a oportunidade de vela gratis ata o 28 de decembro. Con ela lles deixamos que pasen unha boa fin de semana. Adiós.